Pivote ucraíno de 24 anos amplía o seu contrato co club santiagués por unha temporada máis despois do acordo co club ao que pertencía ata 2018, Kimik de Ucraína. Pustovoic, co seus 2-18, foi un xogador decisivo na última liga, onde fixo de media 9 puntos, 3 rebotes e un tapón por partido. O Obradoiro xa ten o primeiro reforzo para a próxima temporada. Trátase do letón Martins Laxa. Laxa é un xogador exterior, mide 2 metros, 26 anos. Na liga do seu país promediou 13 puntos e 4 rebotes de media por partido. Internacional absoluto con Letonia, o Obradoiro confía plenamente nas súas prestacións. Laxa asina contrato por 3 temporadas. Obradoiro presentou o aleiro internacional letón Martins Laxa. Laxa mide 2 metros, ten 26 anos e asinou contrato por 3 temporadas. Na liga do seu país fixo unha media este ano de 13 puntos e 4 rebotes por partido. Fichase de David Navarro, un xogador que volve a Santiago, xogou no Rosalía en LEP hai 12 temporadas. Ten 34 anos, xoga de escolta, na ACB xogou en Valencia, Valladolid e Andorra, onde militou os 3 últimos exercicios. O escolta procedente do Andorra volve a Santiago. Militou no Rosalía hai 12 temporadas. Navarro, de 34 anos, asina por 2 temporadas. Ten moi boas lembranzas da afección dosa. Me impresiona cando vienes a jugar aquí la afición e o campo. É un espectáculo e se te pones a piel de gallina sendo del rival, pues imagínate jugando aquí. Y después, bueno, siempre, sobre todo, da la impresión, y al menos con Andorra, cuando venimos aquí no ha habido manera de ganar y es un campo complicado, ¿no? O Obradoiro incorpora a Albert Sabat, o base do Juventud. Nas últimas temporadas, o club de Badalona non igualou a oferta e Sabat aterra en Compostela. A terceira fichaxe da campaña, Sabat é un experimentado conductor de xogo, ten 31 anos, asina no Obradoiro por 2 temporadas. O base de 31 anos asina por 2 campañas e está encantado de chegar á familia obradoirista. Todo el mundo me habló muy bien, todo el mundo me dijo que era un club muy profesional, muy familiar, que el ambiente en el vestuario pues era muy, muy bueno, y eso pues yo también lo valoré a la hora de venir aquí, y como te digo pues se está cumpliendo y por eso no me está sorprendiendo, porque sinceramente ya me lo habían contado y se está dando de esta manera. Cuarta fichaxe do Obradoiro, Nemanja Radović, ala pivot montenegrino de 25 anos, deixa o UCAM Murcia para xogar en Santiago. O club galego será o 6º equipo de Radović como profesional. Chegou a Murcia en febreiro de 2014 despois de xogar no seu país en Serbia. A pasada temporada promediu case 9 puntos e 4 rebotes por partido. Radović é o 4º reforzo despois das chegadas de Sabat, Navarro e Martín Laxa. Só falta un aleiro e un 4 titular para completar o equipo de Moncho Fernández. Os 2 terán nacionalidade estadounidense. O Obradoiro presentou unha das pedras angulares do seu novo proxecto. Falamos de Nemanja Radović, o montenegrino que finalmente non puido acudir ao Eurobásquet. Está sendo un dos jogadores máis destacados no que levamos de pretemporada no Obradoiro. Por certo, que o presentaron neste bello quirófano. O novo cirurxán do Obradoiro é un ala pivote de 2-0-8 con boa man e con ampla experiencia na Liga ACB. O Obradoiro xa ten o primeiro dos 2 xogadores estadounidenses que lles anunciábamos a semana pasada. Trátase do escolta Matt Thomas, sen experiencia en Europa. Aquí o teñen xogando a Liga de Verán cos Lakers nun partido contra Dallas, en que anotou 20 puntos cunha porcentaxe moi destacada en tiros de 3, 6 anotados de 7 tentados. Thomas mide 1,96 e ten 22 anos. A temporada pasada xogou na Universidade de Iowa State, coa que promediou 12,3 puntos, 3,9 rebotes e 11,6 de valoración en 35 partidos. O Obradoiro presentou esta mañá a Matt Thomas, escolta estadounidense de 22 anos, que asinou o contrato por unha temporada. Mide 1,96, procede da Universidade de Iowa e acaba de gañar a Liga de Verán cos Angeles Lakers. A temporada pasada promediou máis de 12 puntos de promedio. Trátase dun consumado tirador que tentará axudar o Obradoiro na súa primeira experiencia fora dos Estados Unidos. Completamos el perímetro con una amenaza más de tiro, ya sea tras recepción, saliendo de bloqueos o tras bote. Domina, digamos, todos los registros del tiro. Es un jugador de equipo que viene a ayudarnos en su primera experiencia. A sexta fichaxe do Obradoiro é un aleiro letón de só 20 anos. Chámase Werner Skos e procede dun equipo da segunda división checa. Mide 2,03 e foi internacional por Letonia nas categorías inferiores. A idea do club santiagués é que o xogador letón, que asinou ata 2022, saia cedido esta vindeira temporada.
Estrella Galicia convertes en novo patrocinador do Obradoiro. Aquí teñen a nova camisola dos santiagueses, lucindo as cores da bandeira galega. A segunda equipación será azul escuro. De momento, o equipo seguirá se chamando Mombus Obradoiro. Tenemos suficiente tiempo para eso. La única pega, pues, que algunos jugadores van a llegar tarde, ¿no? Al competir en Eurobásquet, y bueno, los que estemos, pues, intentar estar, pues, al 100% juntos. El Obradoiro anunció a contratación de Benjamin Simons. Un aleiro de 26 años, 2'03 de estatura, procedente de la Liga Belga, donde fichó una media de 11 puntos y 2,5 rebotes por partido. O estadounidense ten entre as súas calidades unha que precisamente botaba en falta Moncho Fernández no equipo, os tiros de tres. O xogador comprométese co Obradoiro por unha temporada. Mide 2'03 e ofrecerá varias posibilidades no xogo ofensivo. Agora toca ensamblar as pezas na pretemporada. Gañar ou perder queda nun segundo plano. Durante a pretemporada, ganar pode significar que a xente se adapte, que ven, conozca a sus compañeros, hacer mezclas de posiciones que pueden ocurrir durante la liga, pero sobre todo es llevar a cabo aquello que estás trabajando. Corbacho entra en la recta final de su recuperación, un conjunto que convence o adestrador. Me gustó muy ledo co equipo que fichemos, ¿no? Nos, cando facemos equipo, intentamos verlo como un todo, ¿no? Y pienso que en ese senso, pues, o todo un equipo compensado, aceitado, con xente polivalente, con xente nova, con ambición, con xente madura no seu mellor momento. A estrea do Obradoiro será o 30 de setembro no SAR contra Zaragoza. Os primeiros nervos sempre é mellor pasalos o carón da túa xente, e entón, nese senso, si prefiro comenzar na casa. O Real Madrid visitará o SAR o 16 de decembro, na xornada 12, na 18, 27 de xaneiro, virá o campeón o Valencia Basket. O Barcelona xogará en Santiago na xornada 24, o 24 de marzo. Día de portas abertas no Obradoiro, o presidente do club, Raúl López, acudiu ao adestramento para darlle esa benvida ás novas incorporacións. Outra temporada coa permanencia como obxectivo, pero cun desafío ou ilusión. Pode este equipo meterse a final de temporada nos play-off? Escoiten algúns dos nomes. For sure I would like to qualify for the playoffs. I would love to play here, first of all. Novo Obradoiro xa está en marcha, onte en Rianxo disputou o primeiro partido de pretemporada. Un choque en que os homes de Moncho Fernández derrotaron o Porto por 7 puntos de diferenza, 68-61. Corbacho non xogou, faltaban algúns dos novos, pero o partido serviu para ver en acción a un gran Nemanja Radović, máximo anotador con 22 puntos e a fiabilidade que ofrece desde o perímetro Matt Thomas, autor de 16, incluídas 3 triplas. Oxa tradicional minuto de aplausos para homenaxear a unha lenda do baloncesto galego como Aquino Salvo, serviulles aos xogadores do Obradoiro e Barcelona para ofrecer no pabellón Vigués das Travesas un grande espectáculo. Tras dous cuartos igualados, o Barcelona foi tirando de Tomic no poste baixo e dos americanos Prissy e Sanders, aínda que os máis novos deixaron tamén moi boas sensacións no cadro de Sito Alonso. Con falta en algún momento normal de cohesión grupal a nivel defensivo y ofensivo, pero hacemos una valoración, por supuesto, positiva, y estamos encantados además de haber venido a colaborar en el memorial de Aquino Salvo, pues que es una persona, ¿no?, que siempre se mantendrá en la mente de todos por lo importante que ha sido en el baloncesto, ¿no? Co Barcelona en modo imparable resurdiu a figura de Sabat no terceiro cuarto e os de Moncho Fernández lograron poñerse a 2 puntos, e iso que no Obradoiro faltaban xogadores determinantes como Apusto Boi ou Alberto Corbacho. Estes partidos teñen o objetivo que teñen, non sempre falado o mesmo, que poñamos en práctica as cousas que traballamos, que sobre todo que os xogadores aprendan a coñecerse entre eles, porque é importante, e penso que o mellor do partido de hoxe é enfrontarnos a un rival que esta vez será a nosa realidade na liga. Os 16 puntos de diferenza reflicten o momento dos dous equipos en pretemporada á espera do retorno dos seus xogadores importantes. Con 6 caras novas, imos coñecelas un pouco mellor da man do técnico Moncho Fernández. As 6 fichaxes do Obradoiro xa xogaron co equipo. Ante o Barcelona estreouse Ben Simons. Aleiro alto que pode actuar nas dúas posicións, na de 3 e na de 4, e nos buscábamos reforzar ese xogo interior cun xogador que tivera ameaza máis aló da liña de 3 puntos. Radović achegará experiencia.
un xogador con moita experiencia na Liga Endesa, máis de 100 partidos, a súa polivalencia, tanto de cara como de espaldas ao aro, a súa enerxía. Tamén Martín Laxa chega na súa madurez a Compostela. Un xogador xa maduro, con moita experiencia na súa selección, cun papel moi importante na súa liga, un xogador máis feito e que pensamos que ven nese momento ideal. Matt Thomas é o rookie, chega da Universidade de Iowa State. É un rapaz novo que comeza a súa andaina profesional, lonxe do seu país, lonxe da súa familia, outro baloncesto. Da dirección do equipo encargaránse Sabat e David Navarro. Buscamos na dirección do equipo esa experiencia, un xogador nacional que coñece perfectamente a liga, que coñece moi ben o básquet, unha persoa moi inteligente, con moi bo lanzamento, pero penso que a madurez a mesma que nos dá David Navarro, con polivalencia, con edade, con moitos partidos nas súas costas, pois pensamos que nese aspecto, xunto con Pepe, que nos coñece moi ben, facía unha dirección de equipo perfecta. E Corbacho, que non é fichaxe, pero sí un gran reforzo, pois estará recuperado para comezar a temporada. A primeira das boas novas que trouxo a estrea do Obradoiro en Logroño aconteceu a falta dun minuto para pechar o primeiro cuarto. Alberto Corbacho volvía a xogar. 11 meses despois da súa rotura do tendón rotuliano, Corbacho xogou 11 minutos, nos que anotou 6 puntos e amosou que o canoneiro do Sar está listo, de volta. Outro aspecto a salientar do amigable ante Baskonia foi o nivel exhibido. Ante un equipo que conta con Marceliño e Granger na dirección, os galegos lograron impoñer o seu ritmo alto de xogo e a intensidade da súa defensa. Con David Navarro amosando a súa fiabilidade pros finais apertados, canastra para ir 7 arriba ao descanso. Con Simons marteleando desde a distancia, 5 de 8 na tripla. E coa conexión, Jovet Radovich por dentro. Obradoiro gañou por 14, 96-82 e alimentou a sensación dunha fermosa temporada. Quedaban menos de 2 minutos para acabar o terceiro cuarto cando Corbacho anotaba e poñía 18 arriba a Mombús Obradoiro. O rival estaba tocado e o partido parecía apuntar a outra exhibición dos de Moncho esta pretemporada. Pero foi entón cando chegou a relaxación e con ela un feixe de perdas que reviviron Estudiantes. Parcial de 26-7 con esta canastra de Kenneth Merley para culminar la remontada. Por diante apenas 4 minutos, nos que Obradoiro encontrou salvavidas en Pozas. O base anotou, repartiu e mesmo reboteou. Cando quedaban 8 segundos e con empate a 92, apañou este que lle puido dar o triunfo aos galegos. Pozas fallou logo o tiro e o encontro marchou a prórroga. No tempo extra xurdiu a inspiración de Simons, un 2-0-3 o que Moncho sitúa no 4 pero que ten alma de aleiro. Simons ametrallou Estudiantes desde a distancia e Obradoiro gañou fácil na prórroga. 107-102 final, con 24 puntos e 27 de valoración para Thomas. Un aleiro cunha finta e un primeiro paso que promete dar moitas alegrías á bancada do Sar. En Vila García e ante o Bilbao Basket, o equipo de Moncho Fernández deu un recital ofensivo con Pusto Boy en plan estrela despois de facer un grande europeo con Ucraína. O de Obradoiro esta pretemporada continúa a ser espectacular. Onte no torneo en Cestarrías, en Vila García, voleu pasar dos 100 puntos. Unha brillante 79% no tiro de 2, 23 de 29. A súa vítima desta volta foi Bilbao Basket. O partido manexeu alternativas e acabou por decidirse no cuarto final. Nel entrou Bilbao unha arriba, pero Obradoiro puxo distancia da man de David Navarro na dirección e con Pusto Boy en versión estelar. O pivote acababa de chegar do europeo, pero nos 12 minutos que chegou, deixou 17 puntos, 7 rebotes e 23 de valoración. Pusto Boy apunta a xogador determinante esta campaña. Bilbao tratou de poñer remedio con Mumbrú, pero os galegos manexaron con criterio a vantaxe e levaron a victoria con comodidade. Canastra de Pusto Boy, asistencia David Navarro. 106-98 foi o resultado final. Esta tarde, ás 8:15, o Obradoiro disputará a final do torneo fronte ao acabado de ascender Burgos. E Obradoiro perdeu co San Pablo Burgos en Vila García. Para Moncho Fernández esta derrota sérvelle de moito a él, pero tamén aos seus xogadores. Básicamente porque lles permite poñer os pés no chan e non deixarse contaxear polo clima de euforia que había tras os últimos partidos. O Obradoiro encaixou na final do torneo en Cestarrías a segunda derrota desta pretemporada. Derrota sorprendente polo estado dos galegos, por como comezaron o partido. 5 triplas de 8 intentos no primeiro cuarto, 3 de Thomas.
Pero tempo un tropezo con Vinte para lembrar que se un non está a tope pode perder con calquera na ACB. Porque Burgos en la mudo choque soubo aproveitar as concesións de Obradoiro en defensa para manterse con vida ata os minutos finais. A falta de 37 segundos, Gailius empataba a 79 con esa tripla. E o propio Gailius, con dous tiros libres, ponía a Burgos por primeira vez por diante dous arriba a falta de 23 segundos. Tempo morto de Moncho e posesión para gañar. David Navarro xerou o vantaxe e Tomás dispuxo dun tiro franco para a victoria. Fallou, Schreiner colleu o rebote e Barrera pechou o 79-83 final. Segunda victoria de Burgos na pretemporada e golpe de realidade na preparación deste Obradoiro. Non estás acertado no aspecto ofensivo, non? Como foi Oxe, por exemplo, pero no que tens que estar ben todos os días é no aspecto defensivo, non? E temos que aprender que cando as cousas non saen diante, detrás teñen que sair, iso ten que sair sempre. E penso que en algún momento, bueno, pues estuvimos un poquinho febles nese aspecto. Obradoiro derrotou por 4 puntos sobre o Gan e logrou a 8ª copa consecutiva. Obradoiro tivo que empregarse a fondo para levar a súa 8ª vitoria na Copa Galicia. Tivo que exhibir os seus galóns de equipo ACB e remontar no último cuarto unha vantaxe que chegou a ser de 8 puntos a prol do Breogán. E que a tónica do partido resultou case sempre favorable aos lucenses, que se manexaron mellor no xogo estático e no rebote ofensivo. Tan só arreóns individuais equilibraban o partido. Corbacho apareceu para deixar por diante os seus no descanso. O bo facer dos interiores breoganistas con Guillén Rubio e Leonardo Demetrio permitiulles mandar tras o intermedio. O último cuarto chegaba cun máis 8 pros lucenses. Daquel apareceu unha das fichaxes obradoiristas, un home chamado a marcar diferenzas no xogo exterior. Con 8 puntos seguidos e 21 en total, Matt Thomas deulle a volta ao partido. O Breogán tivo 15 segundos para enxugar 2 puntos de vantaxe do Obradoiro. A xestión dese último ataque foi nefasta e aí remataron as opcións lucenses, que quedaron á beira da súa 12ª Copa Galicia. O que sorriu ao final foi o Obradoiro.